Thank you.
O son do corneto é como un rayo de luz que penetra nas trebras dunha catedral. Con estas verbas, o tratadista do Renacemento Mersenne describe un dos instrumentos escollidos para culminar o arte do Renacemento e do Barroco. Un instrumento que estivo nas nosas igrexas, nas nosas catedrais, do cal coñecemos os nomes e os apelidos da xente que o tocaba. Incluso coñecemos o que cobraban, sendo os músicos mellor pagados, moitas veces incluso por riba do mestre de capela. Un instrumento esquecido no tempo, pero que traemos hoxe aquí a este auditorio para facer esta música de Johann Daniel Berlin, quizáis o último canto de cisne deste instrumento antes de desaparecer. O instrumento símbolo do tango é o bandoneón, pero o bandoneón é un instrumento tamén sacro como o corneto, unha sorte de pequeno órgano que os emigrantes alemáns tocaban nas igrexas máis pobres e que recalaron nos fandos baixos de Buenos Aires. Alí este instrumento converteuse no adaliz desta nova música que fixo vibrar os auditorios do século XX e hoxendía os do século XXI. Maior exponente, Astor Piazzolla, non coñeceu a música do corneto, o son do corneto. Hoxe, aquí, imos a facer un pequeno experimento dándolle unha segunda oportunidade a este instrumento para tocar música do século XX. Agardemos que vos guste como soa o corneto na música do archifamoso Astor Piazzolla. Thank you.
Para nós, para os galegos e as galegas, a unión do culto co popular sempre foi algo que estivo patente, foi, como dicilo, natural. Durante moitos séculos, os compositores achegábanse á música popular para sacar, digamos así, un pequeno Photoshop da época e poñelo nas súas composicións. Uns con maior sorte que outros, outro con maior ou menor cariño, pero quizáis o heroe de todo isto foi o compositor, un dos compositores máis importantes do século XX. Para min é unha sorte de heroe. El chamábase Béla Bartók e cando daquela sabía eses gramófonos comezou a recorrer as aldeas dos campesiños que habitaban na súa Hungría natal, en Roménia, Hungría, como decía, Turquía, en moitos sitios. E foi cayendo ese elixir que tiña el, que para el era como algo que se foi destilando durante séculos e que tiña esa forza e ese amor que a veces a música culta, académica, clásica, como lle queiramos chamar, pois perdía, non? El fixo unha viaxe por Rumanía, deixou documentado os povos e as vilas onde estivo e a xente que gravou, un leiteiro, un labrador, unha pastora. E eu decidí viaxar estes povos simplemente pois como fan os grupos de música rock e todas estas cousas, pois para min o meu ídolo era Bartók, que entón decidí viaxar a Roménia e ir ás vilas onde el estivo. E vamos a facer as súas archicoñecidas danzas romanesas con instrumentos que me fixeron ali a xente, porque nas tendas de música non existían. Este que teño nas mans, por exemplo, fixo un leiteiro cunha pola de sabugueiro, como facían aquí os nosos maiores ata fai moi pouco os seus instrumentos. Tamén un instrumento que se chama tilinca, que non ten furados. Entón a música que podemos ter aquí é un chisco aburrida, non?
signore, vedi lì? Cibrán Seixón, os violins, os están Candela, Marian, June, Manu e Nuria. Las violas, Claudia e Diego Segade. Silvia e Margarida, nos violonchelos. O señor Romero. Romero Cienfuegos Antonio no contrabaixo. Que músicas recolleu este home Bela Bartók que levou polos auditorios e que hoxe en día se siguen a tocar. El non somente viaxou a súa Hungría natal, a Roménia, senón que foi tamén a sitios tan incribles e tan lonxanos para nós como Armenia, un verdadeiro cruce de culturas entre Oriente e Occidente. Alí poseen un dos alfabetos máis antigos das civilizacións. Alí foi onde Noé posou a súa arca despois do dilúvio universal. E alí, dende hai 3.000 anos, os armenios rinden tributo a un dos instrumentos máis fermosos que existe no planeta, o duduk, un instrumento protexido pola UNESCO como ben inmaterial. Protexer a cultura, protexer a música, obxectos sinxelos, protexer a lingua é o que nos fará poder pelexar con esta intelixencia artificial que se nos está a achegar e que as pequenas cousas poden facernos realmente humanos. O primeiro cronista que hai do Camiño de Santiago, curiosamente, é un armenio, o bispo Martiros de Arcenyán, que chegou aí 5 séculos ás nosas terras e deu escribiu-nos como algo así como a fin do mundo. Vamos a tocar este instrumento que vos dicía, unha peza que gravei no meu último traballo, con orquesta sinfónica moi grande, pero coido que esta versión así de orquesta de cordas a min, polo menos, é a que máis me gusta. Thank you.
porque vamos a utilizar un móvil da nosa época. Con estos pastores e as pastoras comunicábanse entre sí neses montes que eu afortunadamente podo presumir de moitas cousas, de outras non, da miña vila, pero cando un chega a Sarria e ve todas esas carballeiras, pois a verdade é que nota que esas raíces desas árbores que dan vida, pois fan que vivan un dos sitios máis fermosos que hai, porque precisamente está cargado de vidueiras, de carballos, de castiñeiros. En esa inmensidade da foresta, hai uns 40 anos, un veciño de Sarria, Carlos Tallón, atopou esta corna. Este home atopou un montón de mobles bellos que tirou alguén no medio da fraga, e el colleu dali un candil de carburo e unha corna que anos máis tarde me ensinou. Este instrumento é un eslabón superimportante para a nosa cultura, porque máis ou menos en 1930 xa se deixou de tocar este instrumento. Temos a pouca xente que quedaba tocando este instrumento. Eu adícome a buscar sons esquecidos, e para iso foi moi importante na miña vida, pois, nacer aquí en Galicia, porque algo esquecido que notaba eu cando era pequeniño tamén era a miña lingua. E digamos que foi un alicerce que me permitiu fixarme nas cousas máis sinxelas, nas cousas quizáis, ahora que está tan de moda, non, saber inglés e todas esas movidas, non? Pero a verdade é que, enda que un anda polo mundo, sempre leva debaixo esa corrente subterránea que é a cerna da súa cultura. E este instrumento, enda que moi humilde, creo que reflicte a perfección o que é a sonoridade desa Galicia, nunca mellor dito, máis profunda que debería ser. Esta corna é un claro exemplo. Tamén nas nosas igrexas románicas imos a tocar tamén nesta peza unha das pezas máis importantes do medievo, curiosamente, na nosa lingua, en galaico-portugués, utilizando un corno deses que se ven aínda nas nosas igrexas románicas, que algún canteiro tivo a fantasía de esculpilo e, por que non, seguramente foi tocado por outra xente. Thank you.
unha de cal e unha de area da Galicia máis profunda, pois vimos o mar aquí na Coruña, non? Isto xa vos xa algo máis voso, non? Co que as pescadeiras anunciaban o peixe fresco, co que a xente cando había esta brétema que temos neste fin do mundo, os barcos comunicábanse con estes aparellos que xa hai miles e miles de anos os seres humanos utilizaban como instrumento musical. Imos a rematar o concerto. Pero é largo o tema. Imos a rematar o concerto cunha música do máis alá, que é o que vemos nós. Non somos os últimos habitantes desta bella Europa que miramos, aquí poñémonos en Riazor ou no Orzán, e miramos e xa podemos nadar, que hai moitas leguas de mariñeiras aí para chegar a outro sitio, non? Eu de cativo, pois, non tiña moitos cartos e quería ser director de cine, e como vos decía, como non tiña moitos cartos, pois non puiden ser director de cine e metíme a músico, non? Digo, polo menos vou facer a banda sonora e tal da película e tal. E dende cativo, como tampouco tiña moitos cartos, pois acabei tocando con trebellos deste tipo, unha banda, pois era un instrumento bello que se caía a pedazos cada vez que soplaba por él. Entón, gustábame inventar historias para facer pois esas bandas sonoras. Eu tiña unha película ficticia, podemos recaudar aquí fondos para facela algún día. E a película iba do seguinte: tedes que imaginar que estamos nestas terras nosas onde a brétemas fai etéreas e hai unha calma onde estas buguinas soan. De repente a calma vaise, escoitas unha música trepidante, un barco baleeiro que vai a cazar estes cetáceos. Unha música trepidante, pero tamén hai unha gran treboada. Nun intre, o barco vai a pique, porque a treboada é tan grande que o barco afunde. E con el, o capitán, no último suspiro, debaixo das profundas augas, abre os ollos e vese rodeado de golfiños e de baleas que deciden salvarlle a vida. Esta é unha historia imaginaria, pero claro, como todo o que fago xa estaba inventado. É unha historia que existe nas mitoloxías célticas e dos esquimais. Con estes temas, onde caracolas, cárnix que van intentar evocar os sons mariños, despedímonos de todos vós. Grazas por vir ao concerto.
capitán gañou de novo a súa vida grazas ás súas víctimas. Unha víctima hoxe é o noso planeta. Por iso este instrumento de guerra está aquí para facer a única guerra que temos que facer, que contra nós mesmos, para salvar o noso planeta. Vamos a tocar outra. Temos dúas. Cal queredes, a rápida ou a lenta? Bueno, vistedes que toquei nas danzas de Bela Bartok, toquei unha... Que toquei? Unha cousiña blanca. Isto que teño aquí. Isto como se chama? Ves? Mira os cativos. Como se chama? Moi ben, chámase gaida. É un instrumento que se toca tamén en Roménia, en Bulgaria, sobre todo.
para que vexades que a música non entende de fronteiras e que, inda que os galegos e as galegas tocamos moito a gaita, en Bulgaria tamén lle dan. Bueno, agora vou tocar unha gaita que non é de Galicia, pero que é un dos poucos instrumentos que fixo o camiño inverso. A maioría dos instrumentos, pois o violín, viña do rabel, pois a trompeta viría dun corno, dunha buguina, dunha caracola, e todos veñen, digamos, das clases baixas, das clases, bueno, máis normales. Afortunadamente somos normales. Imaginadevos que temos cartos e nos dá por roubar, como fan aí a maioría de xente que ten pasta. Moi normal non é, pero bueno. O conto é que os reixes en Francia, no Barroco, deulles por... Bueno, vían que París tiña unha contaminación un pouco así, daquela xeito, e dixeron, mira, vamos facer un fin de semana aí ao pé de París, un sitio que chaman Versalles, non sei se vos sona. Debe ser aquí como ir asado, un rollo así, non? Entón, fixeron ali un chiringuito que lle chamaron o Pazo de Versalles. Soa vos este. O conto é que eles querían levar esa vida idílica como os campesiños e empezaron a... Dixeron, bueno, cal é o instrumento do campesiñado? Pois a zanfona, por exemplo, e a gaita. Pero claro, dixeron, uff, pero vamos estarnos aí soplando por unha gaita, despois se pase nos cuadros. Tú imagínate, Luís XIV que tocaba a gaita, que salir así... Non, iso pa posteridade. Ademais non era como ahora que faz 40 selfies. Estásme grabando, un saludo aí pa familia, que tal? Bueno, como vedes, o concerto xa entrou nunha especie de infinito donde o ridículo campa as súas anchas. É moi sano, eu fago moitas veces o día, vos, animo vos a probalo. Bueno, o conto é que este instrumento exactamente non veu de Francia, inda que tiña unha gaita moi semellante, senón que é un instrumento que se puxo de moda no Barroco, que lle chamaban pastoral pipes, gaita pastoral. Pero chegou as clases, os irlandeses, cando lles chegou este instrumento, deronlle unha volta e mantiveron un instrumento que naceu no Barroco ata os nosos días para facer a súa música popular. E a verdade é que é un instrumento que, aínda que non moi fotoxénico, pois a verdade cometeron en moitísimas películas. E hoxe vamos a facer outra, como decía Farruco, experimentación, non? Vamos a poñerlle música con este instrumento, a música barroca, unha archicoñecida suite en re. E bueno, sen máis dilación, vamos a ver se vos gusta este invento. Senón, pois tocamos a rápida, vale? Thank you.
Sí, é un saxofón que encontrei na basura. Eu coido que merece unha segunda oportunidade. E con isto rematamos tamén. Moitas grazas por estar aquí e non esquezades que a nosa lingua tamén merece unha segunda oportunidade. Grazas.